Boa tarde a todas e a todos. Imos a dar paso agora a un novo análise do anteproxecto da LOMCE, feito en esta ocasión por Mariló Candedo, que temos aquí ao meu lado, pedagoga, profesora de Pedagogía Social na Facultade de Ciencias da Educación da Universidade da Coruña e na actualidade presidenta de Nova Escola Galega. Sin nada máis, eu vos deixo con ela. Ben, boa tarde. En primeiro lugar, agradecer aos organizadores, a SPG e ao Ciga Ensino, este convite no meu propio nome e tamén no de Nova Escola Galega, e ademais parabenizalos por a iniciativa, porque realmente creo que estamos ante unha lei que vai a marcar unha diferenza enorme, como xa están marcando as políticas actuais en educación, e que necesitamos como agua de mallo pois calquera espazo para a formación, para o encontro e para o debate. Entón, nese sentido, tamén trasladarvos a vos o meu agradecimento e a miña felicitación por estardes aquí un día completo para falarnos destes temas. E agora do sono, espero que analizar unha lei non é exactamente o mellor que se pode, o mellor planazo para estas horas, pero inda que vou coincidir con moitas das cuestións que se dixeron esta mañán, porque non pode ser de outra maneira, algo sí que nos imos repetir, eu intentarei do articulado sinalar aquilo que parece de algún modo máis significativo, tamén máis grave para o cambio, casi un cambio de modelo que apunta esta nova lei. Ben, vou estruturar como en 4 os apartados, inda que os 3 primeiros serán os que teñan realmente algo de contido. Os últimos, as conclusións, son unha reflexión sobre o que podemos facer, que desde logo supoño que todos estaremos cavilando en como tirar para adiante a respecto destes temas. Voume referir ao contexto social e político, a diagnose, os obxectivos e as finalidades da lei, os eixes básicos e as medidas principais, que é onde nos vamos a deter máis, e logo, xa digo, esas pequenas conclusións. Respecto ao contexto social e político, como sei que pola mañán estivo compañeiro meu na Universidade, Xurxo Torres, inda que non estiven, supoño que o discurso é o que habitualmente fai el arredor das circunstancias que rodean as reformas neoliberais, tampouco me vou parar demasiado. Está claro que a crise económica foi un punto de partida que non empezou ca LOMCE. Todos sabemos que temos desde logo políticas anteriores, tanto tamén en Galiza e en outros lugares, de corte neoliberal que foron marcando que agora pretende regular, legitimar a través de unha norma esta nova lei. E hai unha clara involución ideolóxica, puxen aí cara a posicións conservadoras, eu diría ultraconservadoras, porque hai moitos dos aspectos que supoñen unha regresión que eu creo que non éramos quen de imaginar hasta que a vemos un pouco por escrito. E o guión que se seguiu, que se está seguindo, é o que xa tamén coñecemos. Primeiro, desprestixiar o servizo público, logo culpabilizar e responsabilizar aos profesionais e aos beneficiarios ou usuarios dos servizos públicos do seu suposto deterioro, para finalmente provocar tamén así unha confrontación entre sectores e colectivos, como puido suceder en algún momento se o aplicamos ao ensino, entre as familias e o colectivo de profesionais. E finalmente, eu creo que non é nada menor a cuestión esta neolingua, é dicir, o sentido perverso do discurso, a apropiación de palabras. Eu sempre digo que en que momento deixamos que se apropiaran de palabras como liberdade, porque aplican dunha maneira ou calidade tamén, é dicir, non é verdad que se cadra eran palabras que xa viñan moi connotadas, non soubemos establecer ao mellor suficientemente un discurso alternativo que tuvese un certo saltavoces. En definitiva, toda esta situación o que trae unha legitimación para esta reestruturación do sistema, que o que trae o que xa se apuntou pola mañá na mesa redonda, máis privatización, unha xestión xerencialista e un sistema que vai a ser moi segregado, baseado en unha visión elitista e clasista da educación, con importante perda de dereitos para todos e de oportunidades. Ben, isto acompaña o contexto social e económico, e político, por suposto tamén económico, coa caída dos orzamentos, coa supresión de servizos e programas, e ao mesmo tempo, eu creo que hai un punto de inflexión importante co decreto de medidas urxentes que sacaron en abril do ano pasado, que mudou as condicións laborais, xa previamente moitas comunidades autónomas
con aquilo das horas de adicación xa houbera mudanzas importantes, pero aí xa quedan establecidas, así como outros elementos. Recordade que, digamos, sin tramitación ninguna, caen aspectos de leis orgánicas como a propia LOE ou a Lei de Universidades, non? O que estamos asistindo tamén é coa suba das tasas, coa perda de bolsas, con múltiples elementos que xa coñecemos, o incremento dos custos de educación para as familias, é dicir, para aquelas, obviamente, que o poden pagar, non? E a unha regresión e a unha manipulación ideolóxica do discurso educativo e daqueles datos e evidencias sobre os que eles pretenden anclar, bueno, pois, por que é necesario un cambio, non? Aí, a verdade é que é difícil, habería que estar constantemente buscando datos alternativos, habería que estar constantemente denunciando, porque eu creo que moito do que sucede tamén é, bueno, pois, por estes datos que proxectan e que fan que, bueno, calquera persoa que non teña un pouco, pois, maior coñecemento e que poda, en fin, ter incluso certa sensibilidade polo que acontece no sistema educativo, pois poda estar, bueno, de algún modo vendo distorsionadas unha perspectiva que debería de ser de outro modo, non? Ben, sobre as formas e fondos na presentación e tramitación da LOMCE, eu creo que tamén é un síntoma, non? Hai que distingue entre formas e fondos. Eu creo que determinadas formas o que evidencian é a existencia de unos fondos preocupantes, non? É dicir, houve 4 documentos, 2 deles foron presentacións tipo PowerPoint que o Ministerio fixo públicas. Recordar tamén que quizá a primeira presentación pública da lei a fixo o ministro na Fundación FAES. É un vídeo que é unha hora de duración, é un pesadelo, pero para quen teña estómago eu creo que non está mal velo, porque agora, sobre todo vendo a última formulación da LOMCE, a declaración o preámbulo moito máis edulcorado, pois bueno, xa vemos que o que había, porque agora, bueno, pues simplemente hai un puro maquillaxe de algunas situacións, non? Pero digamos que casualmente isto foi en torno ao verán, en setembro. O que máis ou menos se presentou aos sectores sociais non é o que logo a primeira versión da LOMCE traía na letra pequena, e desde logo o cambio que se dá este segundo borrador, veremos que sobre o que me vou centrar máis, veremos que hai algún elemento que pode entenderse en un sentido positivo, cando menos no papel, pero outros elementos que non estaban e que aparecen agora, e que aparecen ademais foron presentados no este Consello de Política Educativa aos conselleiros das distintas comunidades autónomas 2 días antes, cando se lles mandara facer durante un mes unos deberes sobre un texto anterior. Quer dicir que aquí todos estamos en órganos colexiados e sabemos o que nos pasaría se alguén manda, pois, con 2 días de antelación, nada máis e nada menos que un documento como unha lei cambiada, non? Donde surde o tema das linguas e onde surden outros aspectos, pero que tamén meten elementos de calado que desde logo non estaban no primeiro borrador. Ben, vamos ca diagnose, os obxectivos e as finalidades. Eu, para este conxunto de transparencias, uso os argumentos que usa o Ministerio, non? Logo intentaremos ilo desmontando. Bueno, a diagnose que fai dos aspectos negativos tamén considera os positivos como un avance nestas décadas e demais, pero di que ao final, pois, tanto que se investiu, non se obteñen os rendementos. E entón, bueno, pois, digamos, está o tema do fracaso escolar, próximo 30%, as altas tasas de abandono educativo temperán, que son ademais mitade das da Unión Europea, baixas tasas de alumnado excelente, polo que insistiu ver na súa locución na FAES. Eu entendo que o zapato apretalle moito aquí. Os pobres resultados no PISA, as diferencias significativas entre as comunidades autónomas e a escasa autonomía dos centros educativos, non? Estos son a diagnose que el fai do sistema, porque ao mesmo tempo di que todos os sistemas que melloraron moito, pois de maneira acelerada se centraron en combater, bueno, pois este tipo de problemas. Obviamente podemos compartir parte da diagnose, ninguén quere que haxa nin abandono temperán ni fracaso escolar, pero mellor non compartimos as motivacións que poden explicar unha cousa ou a outra, non? Respecto dos obxectivos, obviamente non son outros, están aí explicitados, que mellorar aquilo que funcionaba mal segundo a diagnose.
diminuir tasas de abandono educativo, de poboación que remata eso, e de desviar, incrementar os estudiantes que cursan formación profesional, porque tamén as estatísticas din que o noso sistema educativo ten menos estudiantes que os outros países, incrementar tasas de alumnado excelente, logo mellorar coñecementos en aquelas materias prioritarias que son as que puntúan en PISA, sinalizar o logro dos obxectivos de cada etapa, eso usando exactamente a mesma o que escribe o Ministerio, incrementar a autonomía dos centros educativos e logo os outros dous que son tamén obxectivos do sistema, pero xa teñen un calado menor, polo menos no redactado que hai hasta agora. Ben, as finalidades teñen que ver, o primeiro anteproxecto, como tal anteproxecto con articulado da LOMCE, tiña un preámbulo que foi absolutamente criticado, xa na primeira parágrafo, se alguén o leu, veríades que estaba completamente sometido a criterio económico, empregabilidade, xa, desde a primeira letra. Agora o primeiro parágrafo fala de que o alumno é o centro do universo. Pero ao mesmo tempo, as medidas son iguais ou en algunos casos incluso máis graves. Entón, está claro que siguen que a aposta é polo crecemento económico e a competitividade, o que se subordina a educación, que hai que xustar o sistema educativo ás exigencias do mercado laboral, que hai que aumentar a calidade do sistema e a eficiencia dos recursos. Isto é unha insistencia, por moito que desaparece aquela medida da calidade que fora tan criticada, esta cuestión de que non contaba o input, sino o output, porque hasta o Consello Escolar do Estado, que fixo algunhas mudanzas, donde se promoveron algunhas mudanzas para maquillar esta primeira versión do anteproxecto. E logo di unha última que está xa sabedes que a reforma pretende ser prudente, gradual, consensuada, en fin, ca comunidade educativa e, por suposto, evitar a ideoloxización dos debates educativos, porque vamos a intentar basarnos en evidencias, en datos obxectivos. Eso é un pouco... Ben, os eixes básicos e as medidas principais, tanto no primeiro borrador como nas primeiras presentacións, aquelas máis concretas do Ministerio, están en torno a esas 5 grandes eixes: flexibilización de trayectorias na ESO, que non é outra cousa que a anticipación de itinerarios tanto para a formación profesional como para bacharelato, a simplificación curricular, o reforzo das materias instrumentais e a recentralización do currículum. Veremos como van quedando con esa nova proposta curricular. O primeiro borrador non facía a proposta que si se fai en este segundo sobre materias troncais, específicas e de especialidade. E logo a implantación de probas de carácter estatal tamén muda este borrador, elimina alguna, non era exactamente externa, a de terceiro de ESO era unha especie de probo diagnóstico, agora non se contempla tampouco. E logo está a cuestión da autonomía dos centros, da especialización e o reforzamento das direccións, que con algún matiz sigue basicamente como estaba no primeiro borrador. E por último o redeseño da formación profesional, onde hai algún cambio, o introducirse a cuestión esta das pasarelas e dar alguna saída á formación profesional básica, xa veremos, xa digo, se iso podemos opinar ou non, que é transitable ou non para unha boa parte do alumnado, pero para que obteña a titulación de eso. Ben, sobre a flexibilización de trayectorias na secundaria obligatoria, hai algunhas mudanzas, o que eran antes programas de diversificación curricular, agora teñen outra denominación, empezan se cadra un pouco antes, están os programas de mellora da aprendizaxe, o rendemento en segundo e en terceiro da ESO. O documento di que serán para aqueles alumnos cuxa falta de rendimento non se deba a que non teñan esforzo, son para os que teñan problemas de aprendizaxe, non para os que non estudien. Esos non sabemos moi ben que facer con eles, pero non son para eso. A anticipación de itinerarios, cara a bacharelato FP, hai alguna optatividade que xa vai marcando isto, e aparte o cuarto da ESO, xa sabedes que é propedéutico para unha ou outra vía. E as probas externas con opcións diferenciadas para a obtención do título de graduado ou graduada en ESO. Ben, este é o esquema da estrutura do sistema educativo, que no que a estrutura non varía, as dúas infantil non a tocaron, era unha opción cando empezaron co discurso do asistencialismo vinculado ao 03, pero realmente logo na norma non a tocaron. Eu creo que xa están tocando pola vía da privatización e da suba das tasas, que unha vía máis interesante se cadra que meterse en regulamentar. E, primaria ten a proba de terceiro e ten a proba final de sexto, de terceiro e diagnóstica.
e ao final non ten efecto no sentido de que non se quedan aí se non aproban, pero ten ese papelito, ese informe que se elevan logo con esa etiqueta. En primeiro ciclo de ESO están os programas de mellora, como acabamos de ver, e onde empeza xa o desvío para os ciclos profesionais, ciclos de formación profesional básica, que deben sustituir e darlle outra forma aos antigos PCPIs. Agora o que incorpora, que xa veremos despois, son a posibilidade de acadar o título de ESO facendo unha proba que só sería unha proba externa das materias troncais. Igual que os que teñan o ciclo medio ou superior, se queren ir ao bacharelato, tamén sería mediante proba, se queren ter o título de bacharelato, serían con proba das materias troncais. Vedes que, a parte da denominación das etapas, e cada palabra que máis se repite, proba, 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 é dicir, probados, van a estar bastante os estudantes, como xa comentou o representante. E hai alguna novidade, sobre todo relacionada ca formación profesional tamén superior, porque vedes que vai pola vía da formación, se sube de ciclo inicial a medio, de medio a superior, hai a vía tamén de ir desde o bacharelato, pero para ir á universidade, cousa que agora se había suprimido, pois recupérase un procedimento de admisión que xa se verá calén. Bueno, respecto da simplificación, vou moi apurada, supoño, pero porque o tempo é así, despois podemos volver se algo non quedou suficientemente recollido. Bueno, a configuración curricular é por os 3 tipos de materias que agora veremos. Teñen que ver as materias, están reguladas en función de quen ten, digamos, a competencia para establecer contidos, fixar horarios e establecer estándares de avaliación. E logo, algo que non existía no primeiro borrador, a pesar de que xa estábamos na pista de que iban a españolizar a unha porción de persoas que andaban por aí, e o reforzo da religión, que tampouco estaba no primeiro borrador. Esta cuestión das linguas e máis religión é cuestión do segundo borrador. Isto é o que hai respecto da distribución de competencias e materias e de quen ten as competencias. A parte de ser útil para ver como o Ministerio realmente, cando di que non recentraliza o currículum, pois non está dicindo a verdade, porque se reserva os contidos das troncais e os criterios de avaliación e estándares avaliables das troncais e das específicas. As administracións educativas territoriais désalles as de especialidade e os contidos tamén das específicas, pero todos podemos entender que, inda que podas establecer contidos, e outros te van a establecer os estándares avaliables e os criterios para o grado de adquisición de competencias en ese tipo de materias, pois te van a marcar o camiño a seguir. Eu aquí quería que reparades, porque logo pode ter sentido que o podamos comentar, no que lle queda aos centros educativos. Pois ese é o concepto de autonomía de centro. Eso é o que os centros educativos poden completar, xa sabedes que, xa veremos como quedan os diseños curriculares, pero o que quede será nada para poder adaptar e, sobre todo, tendo en conta a proba externa e os rankings, adaptaremos, non sei que adaptaremos. E configurar a oferta formativa. Con que? Ca plantilla, de que maneira, con que recursos financieros, eso forma parte dos proxectos de calidade. Pero o importante, a posibilidade de, obviamente, adecuar un pouco o currículum ás necesidades do alumnado que nos chega aos centros, pois eso, desde logo, aí non existe. E por parte das competencias da Consellería, sabedes tamén como o importante queda, realmente o determinante, queda en mans do Ministerio. Vou pasar rapidamente, isto é primaria, de primaria, eles falaron moito da simplificación curricular e o ministro incluso usou unha palabra que era compactación curricular. El saberá exactamente que quería decir. Porque, por exemplo, en primaria desdoblan unha materia como coñecemento do medio natural, social e cultural, aparece dividida, é dicir, que se íbamos a simplificar, aquí non simplificamos. E, ademais, desaparece a estrutura en ciclos, que permitía valorar o alumnado, atendendo un pouco o que é a evolución na etapa da educación primaria. Ahora vamos por cursos, é dicir, o caso é atomizar cada vez máis e impedir, con todo este tipo de medidas, un traballo máis interdisciplinar, definitiva máis innovador. Desaparece, por suposto, a educación para a ciudadanía, pero aí temos os valores culturais e sociais que competirán duramente coa religión. E, recordar o que lexisla en cada caso
pois cada administración o que lle queda aos centros. Aquí está o primeiro ciclo da ESO. Bueno, vemos xa en terceiro as matemáticas, o plan A e o plan B, para ir dirimindo opcións. Vedes tamén que, de alguma maneira, o conxunto de materias sigue sendo potente. E logo, a riqueza das de especialidade, no momento é sempre lingua cooficial e literatura, máximo unha a determinar, pero, como xa van deixando caer, unha materia do bloque 2 non cursada e contidos de ampliación. Non parece que se vai a enriquecer o currículum con nada innovador, senón que o excedente dun lado vai pasar, posiblemente para o outro. Este segundo ciclo da ESO, que onde, obviamente, cuarto curso, onde ten o cambio das ensinanzas académicas e aplicadas, por algún motivo, nesas troncais de opción, teñen máis opción os de académicas que de aplicadas, poden escoller 2 de 4, estos de 3, e, vedes un pouco a cuestión de como, sempre hai que ofertar educación física, por suposto, religión e a contrapartida de valores éticos, e as específicas logo veremos como queda para as avaliacións, porque son unha por curso. Entonces veremos as avaliacións externas, canto vai pintar isto que realmente pode legislarse desde as administracións territoriais, o que vai pintar finalmente no currículum. Paso rápido, porque tampouco é cuestión de velo de maneira sectorial. O bacharelato se agrupa en 4 modalidades. Parece que a de artes escénicas que caía se vai deixar se o queren manter. Non di exactamente nada disto o novo borrador, pero posteriormente parece que o Ministerio foi sacando alguna novidade que non está claro. E, aí vemos algo pola mañá xa se falou, as economía 1, economía da empresa, que estará en algún outro bloque, en fin. E o de entre 10 e 12 máis lingua cooficial. Aquí vai o segundo de bacharelato, que é onde está a economía da empresa, onde hai estas outras cuestións, e onde está tamén o da religión, que xa se apuntou pola mañán, que, en fin, se a xente quere descargarse pensando que vai a ter que preparar unha reválida, pois algo teremos que pensar para que non se vayan a religión, de maneira que unha desas mínimo 2, máximo 3, poda ser unha delas, non? Ben, respecto á lingua castelá, a lingua vehicular no ensino, esta disposición que se sacaron, e máis, fixadevos incluso como está estructurada a lei, que o deixan caer nunha disposición adicional 39ª, así como que ao final acordaron que, visto que había unha sentencia que podíamos meter por aí un castigo, porque además este servicio público, despois de, ainda que medio se anunciou aquilo da españolización, despois das eleccións catalanas, é como un elemento, que obviamente o sistema co que máis choca en este momento de inmersión sería o catalán, pero que antes da debacle do decreto do plurilingüismo, o sistema que nos tiñamos camiñaba perfectamente, podía camiñar a unha situación de inmersión como moitos centros se tiña. Hai que garantir a cuestión do castelán, proporcións equilibradas, e si se pode outorgar un trato diferenciado para a lingua propia, pero sin excluir o castelán en algún punto, que eu non copiei exactamente aquí, di que é unha proporción razonable. Nin siquiera é razonable que unha lei fale de algo razonable, porque que é razonable según para que, non? Ben, e mentras non se materialice, mentras as consellerías non determinen como é ese equilibrio e se é razonable ou non, pois, entonces, digamos, ameazamos con que poden elexir lingua e haberá que pagarlo se non hai unha oferta vehicular na pública ou concertada. Bueno, a outra cuestión é a cuestión da religión. Non vai aí desencamiñado o rouco, igual na terceira versión xa temos algo máis, non? É dicir, volvemos á materia alternativa á religión, é unha cuestión que pasa algo desapercibida, é dicir, se citan os acordos ca Conferencia Episcopal, pero tamén se citan acordos, obviamente, con outras religións, e hai o tema dos libros, dos materiais de texto. Eu quería simplemente sinalar, sae pouco, porque justamente respecto dos materiais curriculares o Ministerio non os aproba previamente. Sí que logo a inspección, en función das cousas que ten que facer, entre outras, pode, en fin, revisalos, pero non hai unha aprobación
aprobación previa. Sin embargo, para esta parcela do currículum que se lle cede pois enteiramente ás autoridades religiosas, se lles permite ademais que os supervisen e os aproben antes para decidir cales son, non? E, bueno, como unha cesión propia dun Estado confesional. Ben, aí está a autonomía dos centros, que se basa fundamentalmente na especialización e no reforzamento das direccións, non? Xa se comentou pola mañá na mesa redonda, así que eu non vou insistir demasiado. Si recordades, bueno, a diapositiva que veíamos antes, a autonomía está aí, é dicir, en proxectos que chamarán de calidade, que serán recoñecementos, pois o selo este europeo, tenemos o ICO, ou calquera outro que lles pareza aceitado, teremos unha plataforma para meter datos, evidencias e en fin, poderemos especializar os centros, non? Pero respecto do currículum pouca cousa, máis alá de, bueno, pois, supoño que cando saquen as directrices sobre o plurilingüismo incluir pois, a cuestión dos centros plurilingües e a mellor algún outro elemento por aí, non? A especialización no primeiro borrador falábase de unha especialización curricular funcional e por tipoloxía de alumnado. Entón eu creo que iso era demasiado forte, demasiado groseiro, entón agora xogaron un pouco, sale aí a palabra de excelencia, pero tamén sae que pode haber centros que se ocupen de, bueno, pues daqueles alumnado con apoio educativo, é dicir, que non sei se estamos pensando en segregar xa incluso en centros diferenciados, volvendo a situacións casi preconstitucionais, ou en que se poderá estar pensando, non? As accións serán de carácter competitivo, é dicir, é un pouco o que se iniciou como contratos programa, pero seguramente, bueno, pues afondando un pouco nas medidas, non? Bueno, para elo, é dicir, non vai a ser un proxecto, aunque se fala de que o proxecto sexa integral para o centro, realmente as direccións son as que aquí poñen a carne no asador no sentido de buscarse recursos tanto humanos como financeiros, é dicir, son porque logo o cambiar o sistema de primeiro as atribucións das direccións e tamén o sistema de escolla ou de selección, vai a cambiar moito aí con quen os centros se van a sentir, digamos, animados a manter relación para poder, supoño que, sufragar parte desos proxectos de calidade, non? Ben, a implantación de probas externas de carácter estatal. Bueno, supoño que xa o comentaríades pola mañá, xa tamén o dixo o representante dos estudantes, é dicir, por moito que lle deamos voltas, estiveron, xa tuvemos reválidas, incluso cando deixou da Velas había un informe donde se falaba, bueno, de por que había que desbotar as reválidas, e basicamente era porque concentraban o currículum en aqueles aspectos a veces menos desexables, por moi instrumentais que se queiran ver, non? Porque homoxeizan o currículum nun aspecto, bueno, pois que se cadra non é tampouco tan necesario porque acaba por facer un tipo de instrucción moi mecanicista e moi fiada do que son as probas de avaliación. A metodoloxía docente pode converternos en preparadores de avaliacións e, desde logo, non quero pensar cando un rapaz que aprobe, unha rapaza que aprobe cuarto de eso, pero non non supere a reválida, bueno, pois, onde estaban esos profesores e profesoras que o aprobaron e logo, sin embargo, non? Quero dicir, que se preguntarán as familias e logo outro panorama, que facemos con un rapaz de 16 anos que aprobou cuarto de eso e suspende a reválida? Que facemos con ele un ano? Que se prepare para o ano seguinte, que? É dicir, son problemas que, en ningún punto da reforma se fala de que son rapaces adolescentes, de que pasan períodos determinados e de que se cadra que estén un ano por aí sin saber moi ben que preparar, pois tampouco será plan, non? Ben, por último, a difusión dos resultados, os efectos sociais do ranking. O que é verdad é que a LOE prohibía a comparabilidade e a difusión pública de resultados. Referíase a avaliación diagnóstico porque non había probas externas. Isto non impediu que, por exemplo, na Comunidade de Madrid, a propia comunidade autónoma, fixese as súas propias probas e tivese os seus propios rankings. Quero dicir que falamos de outros países de fora, efectivamente, eles xa o teñen. Agora moitos estánse arrepentindo porque supón, bueno, unha segregación moi forte e complicada e conflictiva de logo, en fin, administrar socialmente de centros e de persoas, non? Ben, respecto das avaliacións finais,
A ver, eu o traía fundamentalmente, inda que recolle exactamente o que xa comentou o representante dos estudantes, pois para que vos derades conta, bueno, o curso está, sexto curso, cuarto curso e segundo, de cada unha das etapas hai alguna, efectos diferentes, pero os aspectos que contemplan non deixan de ter a súa dificultade. Eu supoño que haberá máis versións do anteproxecto, en gran parte, pois, porque, por exemplo, en primaria, a comunicación en lingua materna pode sernos bastante lío. Pode sernos bastante lío determinar que vamos a avaliar, porque o castelano vai a quedar sen avaliar e lingua materna pode haber máis de unha e de dúas, incluso, en fin. Referidos, bueno, si vamos a cuarto curso da ESO, vedes que efectivamente son todas as troncais, pero serían unha das cursadas en cada un dos cursos, hagas educación física, religión ou valores éticos, das específicas. Non contempla para nada as de especialidade. É dicir, que o Ministerio sacou unha nota aclaratoria enfadándose moito polo que decía a Generalitat e non ten razón. É dicir, eles decían que si se avalían as linguas propias, claro que se avalían como materias que son, e para promocionar contan igualmente que o castelán, é dicir, que si con 3 non podería promocionar, tamén entra en ese lote a lingua cooficial, pero non están nas avaliacións externas que, supostamente, as que marcan o currículo. Entón, o lugar, mirémolo por donde miremos, o lugar que acaban tendo as linguas propias é absolutamente subsidiario, prácticamente casi de cuarta división. Sobre os criterios de avaliación, as responsabilidades que ten o MEC e a Consellería, non é nada menor, porque o MEC é quen establece as criterios de avaliación, as características das probas, as deseña, establece o seu contido para cada convocatoria. E a Consellería lle queda a realización material das probas, é dicir, poñelo papel e establecer en que datas se realizarán nos centros e onde estudian os rapaces e serán correxidas e aplicadas por profesorado externo ao centro. Pero vemos aí quen se reserva a competencia do que importa, non? Os efectos, bueno, as cualificacións as comentou tamén o representante dos estudiantes, así que xa os podedes ver aí, e os efectos son diferentes, pero obviamente, bueno, non sacas o título de cada unha das etapas se non superas con distintas medidas de ponderación, pois esa cualificación. Ben, o redeseño da formación profesional. A novidade é, bueno, hai máis dunha novidade, os novos ciclos de formación profesional básica. Aí houve un cambio tamén no redactado, logo podémoslo comentar, non teño claro se é para ben, para mal ou para regular, ou para exactamente que na versión anterior se decía que os novos ciclos de formación profesional básica ao final cubrirían os obxectivos da etapa. Era obvio que non é posible. A etapa, se entendemos por tal etapa, a educación secundaria obligatoria. Ahora, eso eliminouse porque entón se lles decía se cubren os obxectivos porque non se lles dá a titulación. E puseron isto de garantirán a adquisición das competencias da aprendizaxe permanente, que, bueno, isto que te faculta para ir cambiando de distintos niveis, non? Hai bloques comuns, que son estos de comunicación e ciencias sociais, e lingua e ciencias sociais, e ciencias aplicadas serían matemáticas e ciencias aplicadas ao contexto persoal e de aprendizaxe nun campo profesional. Logo haberá unha oferta de materias voluntarias que non entrarían dentro do currículum, pero que permiten, bueno, pois, cando un vai a ciclo medio, ter unha mellor formación e incluso certos recoñecementos se continúa o ciclo superior, non? Outra novidade é a posibilidade de obter o título de ESO con proba externa, non estaba no primeiro borrador e fora moi criticado porque era realmente xa. Outra cousa é que eu creo que sempre é mellor que este que non estea, pero obviamente as pasarelas son para transitar e veremos a ver que tipo de proba externa e con que currículum se pode chegar ou non a superar, por moito que sexa, das materias troncais. En realidad elimínanlle de 2 materias específicas que a saber cales se escollerán, tampouco é. E o acceso a ciclo medio mediante proba de admisión. O acceso a todos os ciclos son sempre mediante proba de admisión. Si se pasan os anos, son aos 17 anos mediante proba ou mediante curso. Eso xa estaba así na LOE, non é unha novidade. Bueno, tamén se pode obter o título de bacharelato con esa proba final, con esa reválida. E o título de técnico superior, como vos decía antes, dá acceso á universidade, pero previo procedimento de admisión. Agora, desde as modalidades últimas de ciclos superiores, que entraban co bacharelato, cos 2 cursos de bacharelato, nos últimos anos non necesitaban ter a selectividade, e ademais había, non digo encima porque está se cumprindo escasamente, un decreto que permitía certo recoñecemento de un número de créditos
nas titulacións de grau das universidades. Ben, da formación dual non di nada, di solo que regularán, é dicir, non hai nada, bueno, di que a corresponsabilización da empresa, pero non hai unha coma máis, non? Simplemente sí que é verdad que nas memorias que acompañan a esta segunda versión do anteproxecto da LOMCE se cita países con formación dual, se cita, por exemplo, Alemania se cita para moitas cousas, para evidenciar estas evidencias que busca o Ministerio, que é un sistema que ten maior empregabilidade e no que, porque as relacións causa-efecto son a veces incluso relacións imposibles, é moito determinar que se teña mellor empregabilidade porque aos 11 anos se faga unha elección temperá de ir á formación profesional. Eu non sei se, como aquí se di, o propio texto xa con esa maquillaxe di que se seleccionará, bueno, que irán en función das súas expectativas, do seu talento e estas outras cousas, pois non sei que talento e que expectativas ten un rapaz de 11 anos que xa saiba que ten que ir por unha formación profesional básica. Iso é o que se determina que en Alemania dá éxito e o que se promove un pouco para nós. Ben, eu seleccionei tamén respecto á privatización e, digamos, vai da man da segregación, algúns artigos que sufriron alguna variación en este novo... Hai moitos que podemos atopar, obviamente, toda a lei, aparte estamos vendo polo conxunto de políticas. No verán sacou o Instituto Nacional de Estatística ese dato de que nos últimos 5 anos se incrementara en un 30% as subvencións ao ensino concertado, que decir que non o dixo tampouco ninguna organización contaminada, o dixo o Instituto Nacional de Estatística, con datos que supoño que tamén son evidencias e certezas. Bueno, se define o sistema educativo español e defínese en estes termos. Tamén estaba no primeiro borrador, engádenlle algo, pero vedes que está o dos axentes públicos e privados e está o conxunto de relacións, estruturas e medidas que se implementen para prestalo. É dicir, que hai un batiburrillo de cousas que se poden concertar que xa é, digamos, exponencial na propia definición, non? Isto xa se comentou pola mañán, isto ten que ver cos bacharelatos de excelencia e con logo esas normas de admisión que acabamos de saber tamén respecto da nosa o que dixo o Consello Consultivo, xa dixeran moitas organizacións no Consello Escolar, pero é total, bueno, pero bueno, hai que obviamente hai que insistir. Bueno, en este novo desta versión, ese 20% de selección de puntuación, digamos, para o rendemento académico do alumnado. Supoño que dirixido sobre todo aos centros ao mellor plurilingües ou que teñan unha especialización curricular que está por ver como se vai decantando. É dicir, se isto traspasamos a nosa realidade nas vilas ou a onde se pode ir estudiar, eu non sei se non temos un pouco na imaxe aqueles que collerán os bártulos, algúns igual para esta cuestión de mellorar en outros institutos diferentes que teñan o carimbo da excelencia, ou, bueno, se non nos poñerán na tesitura de aquel centro que non ten alumnos destas puntuacións, entón vai acumulando todo aquel alumnado dunha procedencia social determinada. Bueno, como vai a ser as novas atribucións que ten a dirección, entre outras está a de admisión, aunque vai haber unha normativa, pero estará nas direccións. Está ben esta viñeta que nos recorda quen determinará finalmente como entrar na cuestión da excelencia. Ben, xa se comentou e foi un dos temas máis polémicos, como se trataba de darlle un pouco xa saída a toda esta cuestión dos centros que segregan en función do sexo, e había estas cuestións de distintas sentenzas. Pois, obviamente, eliminamos o problema. Decimos que isto non era discriminar, sino que era diferenciar. E que a UNESCO buscamos a ver onde o dixo, e malo será, porque estes organismos din de todo en función do día. Entón, bueno, pois en 1960 dixeron iso. Seguro que hai cousas posteriores, pero, é algo un pouco así. Curiosamente, o Ministerio, cando saiu o paso das críticas, fixo referencia a que, total, se trataba do 1% da oferta do sistema educativo. Se lle damos a volta, podemos decir, é que fan regulando algo
para un 1%. É dicir, aquí, por exemplo, as familias que querían galego en educación infantil eran 40. Ninguén regulou nada, nin están ahora, están moi dispostos a recoñecer nada respecto a esas sentenzas, non? É dicir que tampouco é a demanda social isto que se cita, tampouco é según veña esa demanda, non? Ben, eu creo que este artigo é tamén novidoso, non estaba na primeira versión, non é novidoso de todo, porque este artigo está na LOE, bueno, non está como está agora, non? E había na 119, 2 e 3, entón fan un refundido e se queda en 119, 2, o que demostra que a LOE era unha lei moi light e que basta que poñas unha palabra ou quites outra para que sexa completamente diferente. Entón aquí o que engaden é o da demanda social, que está antes do último punto seguido, porque a demanda social nos pode levar a que demanden socialmente centros concertados. E que caeu? Pois, así mesmo, as administracións educativas garantirán a existencia de prazas suficientes, antes de suficientes había públicas. E caeu. E xa está. Solo necesitamos poñer demanda social e quitar públicas. E nos vale para o que poda vir por aquí, que a mí me parece dos máis lesivos, dos cambios máis lesivos, dos que se falou menos, porque, bueno, había outras cousas máis espectaculares, efectivamente moi graves, as que referirse, non? Entón, bueno, cando vai un lendo a letra pequena, pois atópase. Claro, tens que ir comparando a LOE o primer anteproxecto, o segundo, e como asa terceiro, xa non sei se nos quedará alguna gana de lelo, pero sí que hai que seguilo facendo, porque eu creo que versión que vaya saindo, bueno, atornillarán algúns aspectos. Sabedes que cando se estaba tramitando esta segunda versión, saltou un pouco os medios que había un descontento por parte daquelas comunidades gobernadas polo PP que querían aquelas que se estaban tomando medidas máis privatizadoras, máis duras, Madrid ou a Comunidade Valenciana, tampouco é que nos sexamos blandos de todo, pero algunhas cousas, de logo, eles levan unha dianteira, en fin, nada envexable, non? Ben, e os concertos, pois, por exemplo, aquí cambian o carácter xeral, que antes era singular, por xeral, é dicir, o que é de supoñer que leve a amplificar o tipo de concertos que se fan con aqueles centros que oferten ciclos de formación profesional básica. Non sei se é certo, eu tive un pouco tempo esta semana para mirar se é verdad que como quedan os orzamentos de educación, pero dixeron que o único que subía era a chega aos centros concertados de formación profesional. Non sei se iso é tal así, se non corresídeme, se non é exactamente así. Bueno, hai que tomalo con certa cun aquel, pero bueno. A verdad que esta lei outra cousa non dará, pero para viñetas. Cando empezamos a revisar os distintos borradores, as presentacións e tal, recordo que varias persoas demos con esta, unha porque vamos algo maiores e outra porque é moi significativa, esta viñeta de Tonucci, que é de 1970. Eu estudiei, bueno, explicábamos por aquí a reproducción social e a transformación social a través da educación, sobre todo a reproducción. Recordades que tamén hai unha parte do muro de Pink Floyd que aparece moi asociada a esta viñeta. E a verdade é que moitas persoas recordaron a viñeta, bueno, con pesar. Frato é un psicopedagogo que ten o beneficio de que non necesita falar, co que pinta xa nos fai unha idea un pouco de todo o que hai aí. Pero esa é a volta máis clara que, desde logo, para min, para nós, ten esta lei, é dicir, volver a un espacio segregado. Esta mañán a representante das AMPAs, Elvira, dixo que o sistema sanitario va a ser un hospital para sanos, pois eu creo que tamén vamos camiño de ter unha escola para aqueles que realmente podan estudar, ben por motivación, ben sobre todo tamén por cuestión de tipo social, pero moi pouco para aqueles outros que teñen distinto tipo de problemas, que non son, ademais, todos de tipo social. Moitos sí, e hai que denuncialo. E máis, un exercicio, en isto teño querencia, pero porque son dun área que é teoría e historia, entón dedicámonos a esta cuestión dos discursos, non? As formulacións do discurso, as formulacións excluíntes son, digamos, paradigmáticas, tanto as que usa o ministro como as que se foron usando nas distintas presentacións. Na de 9 de xullo, que foi a primeira, os programas de mellora do rendemento
e de aprendizaxe ían asociados aos rapaces con problemas de aprendizaxe e desventaxe social. O decía así, viña en un parrafito. Logo mudárono, eu estuve vendo o blog dun profesor asturiano que lles escribiu a esa página web e entón el lles decía que cos datos que daban de empregabilidade e recomendando que esos programas eran para esos, estaban absolutamente sendo confesos do darwinismo social que practicaban. Entón, esa frase caeu, non? Cando presentou o ministro na FAES o documento, referiuse, acordeime esta mañá, cando creo que foi Xoan Costa que dixo de que o sistema abandonaba o alumnado, pois referiuse que en terceiro é onde había que facer a reforma, porque é xusto no punto no que o alumnado se desentende do sistema. Usou a frase, obviamente, contraria. Bueno, en ese plan que estaba el, que está sempre, pero agora igual está algo máis comedido desde esta nova versión do anteproxecto, pero efectivamente son absolutamente formas excluintes do discurso, formas que se van contaxiando, porque eu creo que a veces a ciudadanía temos a idea, ou se ten a idea de que se contaxia tanto a pobreza como a riqueza, e que a educación ten aí un papel importante, entón fuxamos de todo aquilo que poda facernos compartir pupitre con aquilo que, en fin, este máis próximo á pobreza. Ben, bueno, esta é a viñeta que me parece que reflicte parte desta lei. Sobre as conclusións, eu comentaba na comida e comento todos os días, cando lle pregunto aos compañeros e compañeras e a outros que non son do meu centro, son de outros, se leron al 11, todo o mundo non tivo tempo, en realidade é bastante un peñazo absoluto, pero creo que hai que ler as cousas porque todo o que está vindo de unha maneira moi rápida. Supoño que xa Xurxo falaría desta teoría do shock que se usa tanto para explicar a falta de reacción a veces da ciudadanía. Creo que é importante que se comente nos centros, creo que é moi importante xornadas como estas, desmontar o discurso. Creo que hai moita falacia alrededor do PISA. Eu non participo de que sexa desde logo unha proba fantástica, pero o PISA tamén di moitas cousas, por exemplo, di moitas cousas sobre a equidade que agora o Ministerio empeza medio a recoñecer neste último preámbulo, que hasta agora desde logo en absoluto puso en riba da mesa, porque se a recoñecese viría a significar que a escola pública, que é a que traballa con un alumnado máis variado, máis heteroxéneo, bueno, fai o seu traballo en mellores condicións que aqueles que tendo grupos máis homoxéneos non logran a excelencia. É dicir, por exemplo, eso é unha conclusión que se pode chegar simplemente cos datos do PISA. Entón, eu creo que hai veces que hai que usar, incluso, non para que nos guste o PISA, que non nos vai a encantar. O PISA hai moitas cousas da educación que non valora e non pode ser que, en fin, que tampouco sei moi ben incluso estas avaliacións externas que din que van a ver se adquiriron as competencias propias da etapa. Bueno, non están as competencias propias da etapa, primeiro, contidas todas e poden ser evaluadas por unha única proba, nin están todas contidas nas materias troncais. Que, por outro lado, eu creo que incluso pedagóxicamente o discurso é para reflexionar. Teñen que ser esas as materias instrumentais na sociedade do coñecemento do século XXI, si é casi como trivium ou quadrivium. Quero dicir, non avanzou a sociedade e o coñecemento para pensar en outras materias como instrumentais. Dicir, bueno, quero dicir que hai moito discurso que desmontar. É difícil porque a ciudadanía está recibindo paus por moitos sitios e entón, bueno, hai discursos que chegan antes, non temos altofalantes suficientes. Hai que traballar ca comunidade educativa porque un dos elementos principais é justamente buscar confrontación entre sectores, entre familias e profesorado. Eu creo que son profesora, pero son tamén nai. A veces voto de menos que se nos diga máis claramente en que están repercutindo recortes, en que tal, porque eu creo que as familias nos alteraríamos bastante e iso, bueno, podería ser tamén algo interesante. Nos alteraríamos e saberíamos tamén, bueno, pois que todo o que se está fraguando, non? É denunciar socialmente porque eu creo que hai o discurso dominante de entender como mellor o ensino privado non sabe exactamente o que hai detrás do ensino privado. Se sabe, bueno, cando se analiza, cando se poden dar datos e cando se denuncia e se fai ver a sociedade que ao mellor está investindo uns cartos que tiña, desde logo, moito máis cerca da casa de outra maneira e que debe exixir, en fin, que desde logo non se traspasen ao sector privado, senón que se queden no sector público porque é o de todos, non?
Eu creo que, en definitiva, e xa remato, esta reforma nos debe preocupar que haxa moito fracaso escolar, pero non nos leva a reflexionar sobre algúns dos motivos principais, porque endurece as condicións dun ensino que ao mellor temos que reflexionar sobre si é, en fin, a nivel de contidos, de motivación, de elementos, xa se falou aquí, de xestión democrática, algo que nós tamén deixamos pasar como parte da ciudadanía, da nosa concienciación, deixámolo pasar. Houve certa desidia por parte de todos para cuidarse cadra eses aspectos de democratización do ensino. Entón, agora, claro, ven con unha forza pois que resulta moi complicado de deter. Se non lemos, se non debatimos, se non explicamos, moitísimo máis. E nada máis, moitas grazas.
Non vou a ser original, estamos fora de tempo outra vez, pero de todas formas estableceremos un pequeno coloquio antes de dar paso á seguinte charla.